Ali eran uns cochiños vellos do Torre do Maiomá, empresa Torre, que agora é a empresa Álvarez. Había que enxar as rodas a mão. Tiñamos xa tres bombis porque a roda o enxarse dálle 5 ou 6 kilos de aire, o bombín quece, hai que cambiar por outro. Bueno, engrasábamos os coches a mão, deitados baixo dos coches, unha miseria. Si os coches rompían cada vez, rompían palieres, eu andaba con un cru que fora dado de alta no ano 1934, para a empresa Gómez de Castro de Lugo, fora sacado en Vigo no ano 1934. Xa traía dous palieres de reposto, rompeu, era un sacrificio moi grande, e ganaba 700 pesetas ao mes, eu. Vou subirme a 800 e despois, cando me marchei, no ano 62, a 1000 pesetas. E así foi, así foi.